Igual, se pode ter así, parece que son máis. Sí, o que pasa que... Mira, pois poñede vos por aí atrás, que cabía de saída. O camiño, queres? Veña, conta por aí. Bueno, pois bo día a todas e todos. Estamos hoxe acompañados por o diputado do BNG no Parlamento Español, en Madrid, Néstor Rego, e o motivo que nos trae aquí é pois deixar clara que a posición do BNG no Porriño con respecto á supresión do paso a nivel. Recoñecemos que hai avances realizados a día de hoxe con Adif, dentro do Concello do Porriño, a propia alcaldía do Porriño hai avances nese sentido, donde miramos máis cerca o que é a supresión do paso a nivel, pero o BNG xa manifestado en reunións de goberno e ten manifestado públicamente que esa supresión debe ser ambiciosa, debe ser unha supresión que non hipoteque o futuro do Porriño. Nos entendemos que hai que alongar ese tableiro que propón a DIF a día de hoxe. Hai conversas para ampliálo, pero nos queremos deixar clara que hai a posición do BNG que ese tableiro debe ter unha distancia mínima de soterramento de estación cara ao sur en torno de 600 a 700 metros soterrados. Iso que implica? Implica que o que é a conexión da trama urbana coa zona verde do Louro, onde o BNG comprou, o Concello Porriño comprou recentemente 20.000 metros cuadrados aproximadamente de terreo para crear un espacio público para a xente, e que queremos que esa iniciativa de supresión debe ser ambiciosa, debe conectar esa rede verde que temos a noso carón, e ese é un motivo polo que nós estamos aquí, e xa les explicará agora Néstor Rego sobre as iniciativas que presentaremos no Parlamento Español, ligados aos orzamentos do Estado tamén, para tratar de axudar a que ese objetivo que está máis cerca que antes podemos conquerilo entre todos. Nada máis. Ben, bon día, creo que a proposta do BNG do Porriño é absolutamente razoável. Somos unha organización política que temos sempre por obxectivo nas institucións en que estamos, nos concellos, neste caso no Porriño, no Parlamento de Galiza, no Congreso de Diputados, de traballar por mellorar a calidade de vida e o benestar do conxunto dos galegos e galegas, e a proposta que aquí se fai contribuiría de forma importantísima a mellorar a calidade urbana e, por tanto, tamén a calidade de vida de todos os porriñeses e porriñesas, porque se trata non só de suprimir unha barreira que actualmente existe, senón de gañar espazo público para o conxunto da veciñanza, de que pois haxa unha mellor integración de toda a trama urbana. E entendemos, ademais, que iso é perfectamente posible, que é unha cuestión de vontade política por parte do goberno español, e, por tanto, imos traballar para que esa vontade se exprese en feitos, se exprese nun proxecto que parta da supresión da vía en superficie, do soterramento, como dicía Pedro, nun espazo de aproximadamente 700 metros desde a estación, que permitiría ese duplo obxectivo de eliminar a barreira e gañar espazo público. O Bloque Nacionalista Galego xa presentou no pasado ano unha emenda aos orzamentos xerais do Estado de 6.400.000 euros, que tiña por obxectivo facer avanzar co proxecto e que permitise mesmo a licitación, se for o caso. Lamentablemente non foi aprobada porque os partidos do goberno, o Partido Socialista e Podemos, votaron en contra desa emenda. Deberían explicar por qué, lóxicamente, mas en todo caso nos queremos ollar para adiante, e o que si anunciamos é que imos facer novamente unha emenda aos orzamentos para que este proxecto teña a partida orzamentaria necesaria que lle permita sair adiante, e ao mesmo tempo tamén presentaremos outro tipo de iniciativas. En primeiro lugar, preguntas para coñecer a disposición do Ministerio de Transportes, de Adif e o Estado en que están actualmente os estudos de alternativas, cal é, polo tanto, a posición da Adif en relación con esta proposta que fai o Bloque Nacionalista Galego do Porriño, e, se for necesario, tamén unha proposición de lei que obrigase a todas as forzas políticas que teñen representación por Galiza se definiren en relación con esta proposta que, como digo, é absolutamente xusta e necesaria, e, por tanto, nos esperamos que poida ir adiante. Ese, desde logo, é o noso obxectivo.